E agora van a entrevistar a Resina Vega, Xacobo de cuarto B e Cristian Costas. Resina Vega foi unha profesora deste centro e nos, buscando información na Wikipedia, non aparecía que ensinou neste centro, entonces rectificamos ese erro. Damos comezo á entrevista cos dous locutores. Bos días, eu son Xacobo e represento o alumnado de cuarto. Este traballo foi feito por todos os alumnos de cuarto. Hoxe temos connosco a Resina Vega, escritora e antiga profesora do IES Terra de Turonio. Bos días, Resina, grazas por estar aquí connosco. Bos días, un placer. Antes de entrevistala, imos facer unha breve presentación da súa vida. Ela naceu en Vigo, doutrouse en Filoloxía Románica, é profesora e investigadora no ámbito da literatura galega e especialista na obra de Álvaro Cunqueiro. Exerceu como profesora de lingua galega neste instituto, entre outros. Actualmente exerce de profesora na Universidade de Vigo. Escribiu numerosas obras en narrativa destacan Cardume, 2007, que obtivo o Premio Xerais dese ano, Dark Butterfly, 2012. En ensaio destacan Os outros feirantes de Álvaro Cunqueiro, 1992, Álvaro Cunqueiro, unha poética de recreación, 1997, Bilingüismo e autotraducción na obra de Álvaro Cunqueiro, 2000. Responsabilizouse das edicións Ten que doer, 2004 e A volta da perdida, 2007. Colaborou con outros autores para facer, por exemplo, o sexto encontro de escritores galegos no 2012. Gañou varios premios como o Premio Xerais no 2007 por Cardume e o Premio Stendhal, e foi finalista do Premio Nacional de Traducción pola obra de George Perec, El secuestro. Que hombre me sentía cuando a ti te acompañaba. Tú lo eras todo y yo era nada. Pisábamos los charcos, tan lejos estaban. Empezamos coa entrevista. Sabemos que foches profesora deste instituto e tamén colaboraches no proxecto Cabal de traducción. En que ano ou anos estiveches traballando como profesora? Hai 5 anos, agora non me lembro ben, pero creo que hai 5 anos que deixei este instituto. Sí, alrededor duns 5. Como foi a túa experiencia como profesora neste instituto? A ver, aquí hai un ambiente extraordinario. Claro, tedes realmente a dirección do centro está levada por xente moi activa, con moito relevo, non só no centro en concreto, sino en xeral no panorama cultural de Galicia. Se vos falades de Santi Veloso a calquera do mundo da cultura galega, de seguida saber a quen é e o que fixo. Realmente é unha referencia fundamental para a Galicia contemporánea. E tedeso, e notase moito no día a día do centro esa locomotora cultural que é Santi. Como foi a relación cos alumnos nese curso? Maravillosa. Só podo decir que maravillosa. De feito, gardo ese ano como un dos anos máis bonitos da miña carreira como profesora de secundaria. Realmente houve un ambiente moi cálido e moi activo, decir, só teño boas palabras. Que che parece a experiencia que se ven facendo entre o IES e a Universidade de Vigo co proxecto Cabal? Eu digo, non sei moi ben como percibides vos, pero eu sei moi ben como perciben os alumnos da universidade. E os alumnos da universidade, o alumnado da universidade está encantado.
Probablemente dentro das prácticas que ofrece, sabes que o remate da carreira, aparte de facertes un práctico, unhas prácticas en empresas, e no traballo de fin de grau. Dentro das prácticas que se poden facer en traducción, os alumnos consideran esta práctica como unha das máis interesantes de todas as que se ofrecen actualmente na Universidade de Vigo. En que vai consistir o proxecto Cabal este ano? Poderías adiantarnos algo? A idea este ano é cambiar un pouco, ata agora facíamos traduccións do galego ao castelán e do castelán ao galego partindo de textos literarios, e este ano imos intentar traballar pola traducción audiovisual, buscando algún documento audiovisual que traducir, que iso cambia moito, tamén é moi chulo, é moi interesante. Ao sair do instituto, que labor profesional desenvolviches? O sair do instituto cando eu era alumna ou cando fun profesora? Cando saín daqui fun para a universidade. Que actividades destacarías das que facedes na Escola de Traducción na universidade? Actividades... A Facultade de Filoloxía e Traducción ten un problema que está medio do monte. Ese é un problema e unha ventaxa. É moi chulo sair das clases e ver os cabalos e as ovellas, pero iso dificultanos moito cando facemos traballos culturais, porque realmente é moi difícil mobilizar. Nos facemos ciclos de conferencias, de performance, intentamos crear ambiente, levamos unha revista literaria, pero a facultade, eu boto continuamente de menos que non estivésemos máis no centro. Crees que este grau ten saídas profesionais interesantes? O de traducción? Sí. Agora mesmo, dentro das humanidades, é o grau máis demandado. É o grau que é máis versátil no sentido de que tanto tens a posibilidade de sair cara ao mundo da traducción e da interpretación, como tamén reconverterte como profesor no ensino regulamentado. Entonces realmente estás collendo un pouco todas as saídas do ámbito das humanidades. No ano 2007 gañaches o Premio Xerais coa novela Cardume. Poderías contarnos brevemente que intentaches retratar nesa novela? Esa era unha necesidade. Bueno, eu escribo por necesidade. Esta piques de sair agora unha nova novela. Realmente hai cousas que tens que contar. En ese caso, o que quería contar era todo o background, a historia familiar. Sabes, ás veces temos unha historia familiar que nos pesa, e a que queremos especialmente. Entón, tiña a sensación de que tiña que contar de onde viña todos aqueles relatos que escoitara de pequena dos meus avós. Era como unha especie de relato saltando na xeración dos pais, de todo ese mundo que a mí me parecía fascinante dos meus avós. E claro, aí está a guerra, non? Esperabas gañar este premio? Non, nin de coña. Pensas que este é o teu mellor libro? Eu creo que o mellor libro que está a piques de sair. Sempre tens que pensar que o mellor é o último que faz. Como consideras o teu estilo literario? Ata agora non o tiña moi claro, pero agora, realmente o meu estilo é moi literario, vaya redundancia. Agora mesmo estáse poñendo... Agora hai unha tendencia cada vez maior na literatura a buscar bestsellers, non? Literatura o máis sinxela posible, sen moitos adxetivos, sen moita construcción, sabes, que sexa de lectura doada. E eu vou por todo o contrario. Eu vou para a literatura heavy, hard. Entonces cada vez son máis hard nese sentido. Cal é a temática de Dark Butterfly? A loucura, a esquizofrenia e a vivencia da loucura. Se non me equivoco, vives no Valmiñor. Que é o que máis che gusta de vivir aquí? Bueno, eu vivo aquí ao carón do voso director espiritual de Santi Veloso, en Borreiros. Pareceme como unha especie de Arcadia. Aquí realmente hai cantidade de xente que está facendo cousas, e un lugar que temos a natureza, unha natureza absolutamente privilexiada, unha natureza que cura, e ao mesmo tempo temos toda a vitalidade dunha gran cidade. Eu creo que é un lugar privilexiado. Temos un enorme
sorte de vivir que isto asemellase moito a un paraíso, Tes algún lugar especial de Valmiñor? Cale? A min gústame moito pasear pola Serra da Groba. Pola Serra da Groba é un sitio que me sinto especialmente libre, por arriba. Na literatura sempre hubo homes e mulleres, pero maiormente homes. Como consideras o papel das mulleres no mundo literario actual? Hai un cambio, está claro. Ata agora, pero non só na literatura, en xeral, en todo. Realmente o que notas é que agora mesmo en realidade onde se están dicindo cousas diferentes nas voces femininas, e é inevitable porque simplemente ata agora non se dixeran. É increíble cando te pos a escribir, non? Dicir, realmente, non sei, eu nesta última obra, dicir, falo dun aborto, da regra, de bueno, cousas así moi relacionadas co corpo femenino, non? E ves que realmente non hai apenas, dis, a ver quen tratou isto, e non hai apenas rexistros, porque realmente estamos fora, sabe, decir, cousas tan básicas como o corpo. Pois non hai reflexións, non se reproducen, porque sempre foi a visión das mulleres por parte dos tíos. Entón, realmente todo o que podamos decir agora é diferente. E, polo tanto, probablemente somos necesarias, quero dicir. Pensas que aínda hai diferenzas entre a literatura escrita por homes ou por mulleres? A cuestión, esta historia do xénero, teríamos que intentar que non nos houvese, non? Decir, creo que temos que intentar traballar para que o xénero sexa un construto cultural, que realmente sexamos e que non haxa uns valores femininos ou masculinos ligados a unha bioloxía, non por ter pene ou vulva estamos prefixados a ser unha cousa determinada. A idea é que tenemos, decir, e é cultural, porque a natureza nos leva a ser cautivos e estar absolutamente abexados pola bioloxía. Temos que intentar ser antinaturais, artificiais, romper esa, sobre todo porque a vos non vos pasa tanto, pero as mulleres a bioloxía esmáganos. Todo o que teña que ver co corpo nos esmaga. Ata agora fomos pouco máis que sexo con patas. Iso temos que telo moi claro todas. Empezan agora a deixarnos ser outra cousa que un sexo. Que consello lle darías a alguén que quere comezar no mundo da literatura? Que teña unha voz, basicamente. O máis importante na literatura é ter unha visión. E iso, basicamente, ter unha visión. Tes que ter a túa propia voz e que ese texto sexa, que non podas estar escrito por calquera, que teña que estar escrito por ti. Iso é o máis importante da literatura. De seguido, o compañeiro Cristian vai continuar coa entrevista a Resina. A continuación, elaboramos un cuestionario que está agora de moda. Consiste en responder a unha pregunta cunha súa palabra. Se hai algunha pregunta que non é do teu agrado, non pasa nada se non a queres responder. 1. Cal é o rasgo principal do teu carácter? Ostras, non o sei. Que me resulta moi difícil definirme. Ti tes claro cal é o rasgo principal do teu carácter? Non, tampouco. Ves? Pois pon, esta resultame difícil responder, vou pasar. Non sei. Vale.
Cal é o teu principal defecto? O defecto... non sei. Tampouco non sei. Gústame tamén moito. Eu que sei, que chego tarde, que sei, unha tontería, pero non é... Os defectos son máis profundos. É que non estaba preparada esta entrevista. A ver, máis, a ver se... Cal sería a tua maior desgraza? Sen dúbida a morte dos meus fillos. Na tua vida tiveches algún complexo? Claro que temos complexos, todos somos tamén... Non hai mentira que alguén non teña complexos, mentira absoluta. Dinos unha palabra que te defina. Ves, ese é o mesmo rollo que antes. É o que sei, intensa, poñémoslle intensa. Cal é a cualidade que prefires dunha persoa? A honestidade. En que país te gustaría vivir? Pois... neste, pero probablemente en Francia estaría moi ben. Que é o que máis odias de todo? Pois... a deslealdade. Que é o que máis te gusta e o que menos da zona onde vives? Gústame a beleza extrema da paisaxe. E o que menos que estamos moi lonxe dos aeroportos. É unha cuestión de aeroportos. Temos que ir moito máis lonxe, estamos moi escorados, no, para movernos a calquera sitio temos que... Ai, perdoade, é o meu teléfono, sinto moito. Sinto moito, perdoade. Mientras el profesor, el farmacéutico se declaran el amor en un tren azul. Bueno, voltamos entón. Cal é a túa afección preferida? Todo o que teña que ver coa literatura, ler e escribir, pareceme a paixón máxima. Pon un adxetivo a machismo. Intolerable. Pensas que actualmente segue o machismo na sociedade? Eu creo que agora mesmo hai unha involución. Hai pouco facía unha... Vos coñecedes a Katie Kane? Non iríades a Nubis o sábado. Vos escoitaste así con visión así tal as letras de Katie Kane? No. É que o trap, hai trap feminista tamén, agora. Hai rapazas de Barcelona que fan trap feminista, pero o trap creo que é unha involución bestial para nós. Non sei se... Vale, podedes escoitalo como postureo, non? Dicir, bueno, está de moda e tal, pero realmente non teño tan claro que iso non signifique unha involución ao final. Dicir, que ese mundo de relacións non acabe pasando o mundo real. É que puta é sinónimo de rapaza nas letras de Katie Kane. Esa puta era preciosa. Andrea. En fin. Non sei, estou moi preocupada con iso. Creo que nestes últimos tempos hai unha involución aí. Prefires ser escritora ou profesora? Gústame moito as dúas cousas. Realmente non sabría dicir. Como profesora, prefires a universidade ou o instituto? Son complementarios tamén, na universidade tes o interese de que realmente estás no mundo das ideas, reciclaste, investigas, intelectualmente máis potente, pero a parte humana que hai na secundaria a min pareceme fascinante, boto a de menos. E cal é o teu pintor ou pintora favorito? Pois Munch, por exemplo. Prefires a prosa ou a poesía? A prosa poética. En que te inspirates para escribir Cardume? Sobre todo na historia dos meus avós. Con que libro dos que escribiches te quedarías? Pois co último, claro. Bueno, con Dark Butterfly foi especial tamén para min.
que é a historia da esquizofrenia, que falo da esquizofrenia da miña irmá, e tamén é algo que me tocou moito. Como te gustaría morrer? Gústame moito esta pregunta. Porque eu agora últimamente estou moi budista. Esta historia, sabes? Estou lendo, de repente teño unha sensación de que de unha necesidade de trascendencia, e realmente estou lendo cousas de budismo tántrico. Onte pola noite lía o libro de los muertos tibetano, por exemplo. Realmente, decir, a morte é o que dá sentido á vida. E realmente debemos pensar máis na morte. Gustaríame... É que creo que a morte está ben. Sexa como sexa, está ben. Que tipo de música che gusta? Pois un pouco de todo. Pero son máis popeira, a verdade. Cal é o teu libro favorito? O libro favorito... Libros que me impactaran, por exemplo, todo Kafka. Eu recordo un antes e un despois de Kafka. Bueno, grazas pola tua presenza e esperamos que te sentises a gusto e volvas a visitarnos pronto. E agora deixamos que soe unha das túas cancións favoritas. Moitas grazas. Se fugan en un tren azul